facer descelo pouco a pouco. Aquí estou, cantando a todo o tempo de mover. Qui! Non só o galo era fachendoso, tamén os donos desta casa non se quedan curtos. A erva é miña, as vacas son miñas, o leite que dan é meu, os cartos son meus. E iso é meu, é iso, é iso, é iso, é iso, é iso. A miña casa é máis fermosa da aldea. Temos de todo, ata as parreiras da fraga parece que son nosas, porque veñen a poñerse no noso tellado. Os pardais non son de ninguén, non sexas tan presumida. Deixademos de parvarnos. Os pardais de veces publican un mon tellado. Que non saben que pasa os domingos a saída da mesa. Bueno, e adeus, que teño cousas que facer. Adeus, Teodosia. Que presumida, Non hai quen a soporte. Marcho. Bueno, chegou a hora de que vos conte quen son eu de verdade. Eu son unha boneca. Sí, unha boneca. Nico, señor Indaletro e a señora Teodosia. E cando chegaron, meteronme nunha festa e levaronme para o faiado. Era a boneca da súa filla, pero como agora non está aquí, xa lles estorbo. O xa que me meteron a tallado moito tempo, xoraba, semía e desmada mentira, ata que un día marchan para a misa, mientras tanto os gatos saen do faiado. Apura, que temos que collernos a tamén para merenda. Tamén vou coller algo de un anaco de pan e algo deste queixo. Xa está, imos para o faiado. Aquí está a merenda. Aquí está a merenda. Vou poñer a mesa. Os pratos, os arcos, as colleres e unhas servilletas. Xa está todo listo. Veñan á mesa, señores. Sentaronse todos á mesa e deron coa conta de todas as crianzas. Falta sobremesa. A próxima merenda traeremos a nós. Noces, cacahuetes, secos, amoras, todo lo que comemos na casa. Dende aquel día, Lucía voltaba con una merendola y todos pasaban un monte. A señora Teodosia seguía pensando en que os pardais tenían que cocinar na súa casa.
aguda, que se